A pesar de contar con só 2 anos de vida, a ruta Xacobea-Mar de Santiago converteuse nunha das grandes alternativas do Camiño de Santiago. A ruta non deixa de crecer cada ano e atopa en Fitur un escaparate único para continuar aumentando a súa demanda. Os concellos que a conforman centraron a súa presentación en Madrid nos grandes resultados que acadaron nestes 2 anos e nos retos futuros. Donde faremos, por un lado, un balance do que ten sido estes 2 últimos anos en canto a esa repercusión que, sobre todo o territorio Mar de Santiago, ten o feito desta promoción turística e tamén intentaremos dar novas pinceladas sobre que vai a ser Mar de Santiago a corto e medio plazo. Unha presentación dos resultados deste último ano que tuvemos turísticamente nos 4 concellos e tamén falaremos dos contactos que das reunións que estamos mantendo hoxe do turismo relixioso, non? Precisamente, o turismo relixioso será o que centre os esforzos de Mar de Santiago nas vindeiras datas, xa que dende a ruta Xacobea atopan neste tipo de visitantes, especialmente nos chegados dende Portugal, unha gran demanda. Penso que estamos nun bo camiño, nun camiño acertado e que eso vai dar lugar a que estes concellos, estes 4 concellos, veñan moitos peregrinos no futuro. Sí, durante estes días estamos tendo acordos con turoperadores, como por exemplo para o turismo relixioso, turoperadores sobre todo de Portugal, que durante todo este tempo e durante este ano trouxeron moitos turistas a pasar por Mar de Santiago. Os concellos destacan as potencialidades da ruta Mar de Santiago, unha experiencia que ten a súa orixe na tradición da traslatio. O feito incontestable da tradición xacobea documentada e argumentada e a posibilidade de rememorar ese feito da traslatio dunha maneira incontestable está sendo un elemento importantísimo que fai decantar este produto sobre outros que xa existen. A oportunidade de presentar en Fitur axudou a este gran crecemento de Mar de Santiago, de aí que para os concellos sexa algo vital poder seguir promocionándose en Madrid. O Mar de Santiago ten que estar aquí representado, ten que expoñer o seu proxecto, ten que expoñer os seus obxectivos para este ano 2023. Que para nós o tema do turismo é algo fundamental, sobre todo para un concello como Catoira. Catoira, aquí en Fitur vimos abrir Catoira pois a ría que é o mellor marco que podemos atopar para facer esa presentación e dalo a conocer polo resto do mundo. Tras o seu paso por Fitur, os representantes de Mar de Santiago desplazaránse a Fátima para intentar pechar acordos na vila portuguesa. Dentro desta busca do turismo relixioso, dende a ruta Xacobea tamén enfocaránse aos visitantes suramericanos.